O sea, que basta, o sea, a lo mínimo un gesto o un mal tono, parar los pies. Yo en mi trabajo he avisado y he dicho que no voy a aguantar ningún tipo de maltrato verbal ni nada, que a lo mínimo me voy. Que non pasen o que pasamos nós. A xente que se abra, que non teña medo, que porque teñan poder non poden con nós. Que se abra a xente, que denuncie. Hoxe 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, e o que acaban de escoitar son dous testemunhos de vítimas que denunciaron e gañaron, neste caso, o seu xefe, acosador e abusador. Elas contáronnos a súa historia no Galicia Noticias, pero como a elas hai moitas máis. Hoxe estivemos cunha das moitas persoas que loitan contra esta lacra, a maxistrada especialista sobre igualdade e violencia sobre a muller de Santiago. Os centros de crise dan apoio 24 horas ás mulleres vítimas de violencia sexual desde o primeiro momento. En Santiago leva case un ano en funcionamento no Hospital Clínico Universitario. O centro de crise vai a facer un apoio de 24 horas a todas as vítimas de violencia sexual, presenten ou non presenten denuncia. Algo extraordinario, como está empezando a ser, estamos vendo no último trimestre. En solo este último trimestre estamos vendo que incluso menores e menores con discapacidade, con denuncias graves ou violencia sexual, acompañadas pola súa familia, están sendo acompañadas no centro de crisis para poder vir ao xulgado. A partir de xaneiro, Galicia reforza a capacidade xudicial para atender delitos de violencia de xénero con 4 novas seccións especializadas en Santiago, Ourense, A Coruña e Vigo, que se suman aos 2 xulgados xa existentes na comunidade. Todos os estudios, todas as estadísticas afianzan e eu manteño que a especialización e a comarcalización é un dos grandes avances que vai a ter o sistema. A comarcalización, por exemplo, esta próxima que vai estar en Santiago, vai levar consigo unha especialización moi desesada, vai a simplificar, vai dar unha resposta máis eficaz, máis rápida, máis cualificada, vai evitar os grandes sesgos que concurren neste momento entre urbe e rural. De acordo? Non hai vítimas de primeira categoría e vítimas de segunda categoría. Confía a maxistrada que a especialización dos xulgados facilita as denuncias das vítimas que viven no rural. A metade das mulleres que viven en pobos coñece un caso de violencia machista a súa contorna, segundo unha enquisa recente. O que vai a acontecer é que todas as concellos que se agrupen a esa comarcalización se van a beneficiar dunha especialización, dunhas fiscalías especializadas, dunha oficina de atención á vítima, dunha profesionalización de psicólogos de atención. A comarcalización suporá un incremento das denuncias de alrededor dun 30%, segundo a maxistrada. Se vai a incrementar as denuncias en menos de 2 anos. Incluso pode ser que en 3 anos se necesite outro magistrado de violencia en Santiago, porque evidentemente os casos vai aumentar as denuncias aquí, se vai aumentar as denuncias de violencia sexual, porque ao estar especializado, repito, non é que haya máis violencia sexual que antes, Quer dizer, non existe ninguna estadística que corrobore ese feito. O que si existe é que hai máis denuncias, evidentemente, se o sistema responde.